Ola, son Modesto Fraga. Celebramos este ano os 25 anos de creación do Batallón Literario da Costa da Morte. E a verdade é que é un motivo de tremenda alegría para todos, sobre todo para aquelas persoas que naqueles anos 90 decidimos crear ese colectivo que foi o Batallón Literario da Costa da Morte, que tantas alegrías e satisfaccións nos deu a todos, e sobre todo aqueles que empezábamos a nosa trayectoria literaria. Se facemos unha panorámica de alguna maneira obxectiva do que foi aquel momento, a verdade é que o seu legado non pode ser mellor. Desde 1996 ata a actualidade, por dar simplemente unha pequena nota, os autores e autoras do Batallón Literario publicamos alrededor de 300 libros na nosa lingua, unha cifra certamente moi relevante, e algúns de nós fomos tamén recoñecidos con algúns dos premios máis prestixiosos da literatura galega actual. Creo que saudar un momento como aquel era de obrigado cumprimento, polo que non queda outra que agradecer moitísimo a iniciativa levada a cabo polo Hotel Bela Fisterra, de recordar o que supuxo ese tempo de alegría, de frescura, de dinamismo, de pluralidade de voces, e esperar a que no futuro novas voces de autores e autoras da nosa comarca continúen ese legado tan prolixo e sigan a deixar a Costa da Morte no lugar que por dereito lle corresponde. Oxalá así sexa. Moitas grazas a todos por estardes aí.